Estamos diante dunha crise económica que está agravando cada vez máis a situación de moitas persoas, de moitas familias lucenses, desas maiorías sociais ás que compre axudar para termos un sistema o máis xusto posible. E nós o que queremos é que haxa unha modificación profunda nesa política contributiva municipal, de xeito que pague máis quen máis ten e impulsar tamén a través delas a actividade económica a partir de exencións, de gravames e bonificacións que o goberno municipal pode incluir nesas ordenanzas, prezos e taxas públicos. As propostas que vai presentar o Bloque Nacionalista Galego ao goberno municipal van no camiño das exencións e das bonificacións nos impostos, nos prezos e nas taxas en función da renda da xente, indo a máxima de que pague máis quen máis ten e polo tanto axudar a todas esas persoas que o están pasando tan mal e sobre todo que esas exencións e bonificacións se plasmen naqueles impostos, taxas e prezos que son os que máis gravan a xente. Chámese IBI, o imposto sobre a vivenda, os recibos da auga ou os propios recibos da recollida do lixo, non? Por poñer tres casos nese sentido. Por exemplo, nos recibos da recollida do lixo, nos recibos da auga, unha reducción do 100%, ou sexa, a exención total no caso de parados, de pensionistas, de salariados, autónomas, pero sempre tendo en conta os ingresos de cada quen. Tamén queremos que o Concello actúe noutra materia moi sensible neste momento e agravada polas decisións que tomou o Partido Popular a nivel estatal, que é a brutal subida do IBI, da contribución, dos impostos que se pagan polas vivendas. E queremos que, aínda que aí o Concello non pode establecer exencións porque llo impide a legislación, si se poden establecer bonificacións que prácticamente acaben diminuindo no 90% as cargas contributivas por vivenda dos lucenses. Por eso, tamén en función da capacidade económica que se establezan esas bonificacións, chamémoslle sociais, dunha rebaixa do 90% no IBI. E aí tamén queremos que o Concello analice e poña en marcha outra cuestión, que é mobilizar o amplo parque de vivenda baleira, de vivenda que non está ocupada en Lugo, e polo tanto que se inclúan nas ordenanzas un recargo xeral para inmobles desocupados, estipulando evidentemente criterios para determinar a que se refire que eses inmobles están baleiros. Polo tanto, nese sentido, que pretendemos é que haxa movimento no que é o mercado inmobiliario lucense, tamén que se grave máis os que están ocupando máis inmobles, polo tanto teñen máis